A nova suba do imposto ao diésel chegará a España despois do 11 de abril, un incremento que pode afectar o mercado de vehículos deste combustible, aínda que dende o sector se amosan tranquilos. Conta atrás da Unión Europea a España para subir o imposto ao diésel antes de embargar fondos comunitarios. O goberno dispón ata o 11 de abril para incrementar este xuro e cumprir coas metas impostas dende Bruxelas. O sector non apoia o Executivo Central, mesma situación vivida que coa suba do imposto ás enerxéticas que finalmente tivo que decaer. Este posible aumento no diésel podría chegar a afectar ao mercado automobilístico nacional, pero dende o sector aseguran estar tranquilos. Non hai medo a comprar un vehículo a diésel, ainda que o que pasa é que estánse creando moitos desconcertos, no? Pero ahora mismo está, por lo menos o que temos nós, é un 50% de diésel ou gasolina. Hai xente que sigue necesitando diésel sí ou sí, porque está facendo máis de 25.000 km ao ano, esa persona sigue necesitando un diésel, con o resto non ten un rendimento que necesite. E despois hai siga habendo o cliente que aínda facendo menos de 20.000 km, sigue tendo máis confianza no que é o coche de gasoil por duración que no coche de gasolina. E independientemente, non sei o que vai a subir o gasoil, pero levan dicindo que vai a subir o gasoil moitos anos. E de momento se mantuvo. Joaquín Lago asegura que, malia as iniciativas da Unión Europea promovendo o vehículo eléctrico e híbrido, moitos compradores apostan polos carburantes. Sigue habendo demanda de diésel e demanda de gasolina. De feito, incluso o que está pasando é que incluso hai moita xente que ven buscando diésel, pero versións antiguas, é dicir, versións de coches de anos. Eu onte ainda tuve un cliente preguntándome por un coche de 3.000 e pico de euros. É dicir, que estamos en coches vello, en coche antigo, sigue buscando máis diésel que gasolina. Unha situación que reflexa un empeoramento do parque móvil español. Afirma Joaquín que na actualidade se comercializan turismos que hai anos se terían desbotado. E outra cousa que se dispararon, coches que fai 5 ou 6 anos iban para desguace, ahora mismo está habendo un mercado de segunda man entre particulares de coche vello moi grande. Pois un parque moi antigo, é dicir, que coches de máis de 15 anos síguense vendendo e sigue a xente preguntando por eles. Nós non é un tipo de mercado que traballemos, podemos ter a veces algún coche vello un pouco kilometrado porque o recollemos a cambio de outro, pero nós o que traballamos é todo coche seminovo e normalmente traballamos por debaixo de 150.000 km.